Hoxe en Galegos no Mundo visitamos unha illa famosa por unha música e un artista. Falamos de Xamaica e a música reggae, popularizada mundialmente por Bob Marley. Pero en Xamaica non só hai música reggae, tamén hai praias interminables e unha riqueza natural espectacular. E tamén hai galegos, xa verán, esta semana en Galegos no Mundo, Xamaica. You just a flash, you don't need whirly. Young man, you're too girly, girly. You just a flash, you don't need whirly. Him have wanna go to school, one fool. Him have wanna every time he say she think she rude. One she and her, she say she come first. The other night them going out, them pick a new purse. 14 años, con este pelo. Usa los mismos productos que uso yo. Y cuando le va creciendo, pues se tiene que ir raspando desde arriba. Aquí vedes a maneira que fan a carne, o porco e logo o polo. Se vos fixades son brasas, pero lle poñen uns paus, ¿no? Entón vais facendo lentamente. Venimos al Riz, que es creo que es uno de los sitios más conocidos de Jamaica. Música en directo, moita xente, aquí tiranse dende os acantilados directamente ao mar. A miña nai díxome, non te enamores dunha autóctona que logo vas a querer quedar ali. E o primeiro día... Estamos aquí enfrente a Casa Mausoleo de Bob Marley e temos un mural como homenaxe ao que foi o emperador de Etiopía Haile Selassie, que foi o fundador do movimento Rastafari. José Luís, ou Josiño, como lle chama todo o mundo, é directivo dunha cadea hoteleira. Por iso pasa o seu tempo entre diferentes cidades do Caribe, e ninguén mellor que el para amosarnos como é un auténtico resort de luxo en Xamaica. Bos días, Josiño. Bos días, galegos. Como estás? Benvidos a Xamaica. Pois en Xamaica levo sete meses, máis ou menos. Eu traballo na Riviera Maya en México, dirixo ali un hotel e agora vim aquí 7 meses pois para axudar aos compañeros que temos aquí en Xamaica por uns cambios que tivemos. E son de Valdoviño, hai un concelliño cerca de Coruña, a provincia de Coruña. E agora vos vou enseñar un lugar onde se ve tanto a piscina como o que abarca un pouco a propiedade, non? E que pasa, que a piscina é especial ou algo? A piscina pequena non é. Se isto é grande, vades ver agora a piscina. Unha pequena charca, O máis importante para os clientes, moitas veces, cando se ven a un todo incluído, pois é pasalo ben, non? Entón, pois é moi importante a música. O americano gustalle a piscina. O europeo somos máis de praia. Entón, temos moitas actividades, pero despois tamén temos moita xente que non quere facer nada. Entón, pois, que facemos? Poñémoslle un bar xa na piscina. Poden estar aí hasta as 8 da noite e sin ningún problema. Se eu vou este bar e pido unha copa, está incluída. Sí. Se pido 10... Tamén, e se pides 20 as podes beber, tamén. E se non os podes beber e as pides, tamén o poderías facer, é un todo incluído. Pero bueno, tamén se estás, nos ten pasado, se estás na piscina e lle dis ao camarero que queres 1 kilo de camaróns, non chos vai levar. Pois nestes todos incluídos o máis importante tamén é a animación e que a xente este divertida todo o rato. Hasta as 2 da mañá temos actividades con o noso departamento de animación para que a xente non pare de disfrutar con nós. E agora xa coa música que non para a festa xa. Josiño, cal é a parte máis complicada de dirixir un hotel tan grande como estas?
son varias. Pois quizá que o mellor co personal, non? En un complexo como este temos 1056 habitacións, pois temos 1200 empleados traballando con nós aquí. Entón, pois teñen outras formas de... outras leyes, outras formas de pensar. Entón, sí que te tes que cando ven alguén de Galicia ou España, pois sí que te tes que amoldar a filosofía que ten cada país, non? Porque eles non se van a amoldar a filosofía española, iso está claro. Pois agora, Toño, vos vou enseñar un poquinho unha das praias que temos aquí no hotel, pois para que veixades o color do mar, a area e como están os nosos turistas aí na playa. Como podes observar, tamén temos unha playa bastante bonita. Poden facer actividades acuáticas, catamarán, callas, pedaletas, snorkel, para ver algúns peixes que temos aquí na zona. Pois, ahora, galegos, vos vou enseñar un poquinho unha cidade que temos aquí ao lado que se chama Montigo Bay. E vamos estar no centro e vades ver como é a vida pois, da xente que vive nesta área, non? Vamos de viaxe. Bueno, Josiño, onde estamos? Agora estamos xa xusto en Montigo Bay. Esta é a carretera principal, é bastante movidiño ahora na tarde. Pola noite non é moi aconsellable vir, pero na tarde non hai ningún problema. Aquí é onde están os mercadillos, é onde pois, a xente fai a súa vida diaria. A que se dedican? Pois casi o 100% aquí en Montigo é do turismo. Hai moita empresa española que invirteu aquí, moitos hoteles, e o nivel de vida pois bastante sencillo como vedes, pero sí que aquí os precios como isla e como teñen que importar a maioría das cousas, pois sí que é bastante caro. Por exemplo, pois unha mazá pode costar aquí $1 a mazá, cando en Galicia pode costalo o kilo, non? $1 unha mazá. Unha mazá. Pero ese precio de turista ou precio para eles tamén? Para todos. Aquí podes te meter no mercadillo aquí no downtown e o vas a encontrar tamén bastante caro. Pois agora estamos aquí no centro de Montigo, E xusto estamos pois na plaza de Sanxer, que pois foi un dos primeiros escravos que loitou para o fin da esclavitude neste país, non? Este edificio que é? Pois este edificio antigamente era unha cárcel onde estaban pois todos os esclavos e tal, e pois a siguen mantendo como oficina de turismo ou algo similar. Entón, que pasa? Que isto das bandeiras, tanta bandeira? Pois tanta bandeira foi porque semanas atrás foi a celebración de independencia dos 50 anos de independencia, non? Entón, ainda non quitaron nada. Aguantan todo isto para as navidades. Que estou flipando que canta vida e canta movimento, non? Sí, aquí nestas horas, cando se lles pon música e un poquinho de ritmo, xa montan gorda. Só necesitan música para armar. Un poquinho de música e xa está feito. Aquí unhos rapaces platicando tocar o violín. Xusto están na escola e pois tamén están platicando. Tienes que enseñarme español. Porque aquí nas escolas, en moitas escolas xamaicanas, tamén ensinan outro idioma aparte do inglés e o español. You learn Spanish in the school also, here, ¿no? Sí. Aprendéis español? En la escuela. En la escuela. Ah, qué bueno. Ok, thank you very much. De volta ao barullo e agora pois xa vichedes un poquinho os contrastes que ten esta cidade, non? Así que agora eu creo que tedes unha poquinha de fame, creo que invitades vos vou levar a un sitio moi típico aquí en Montigo a comer, de soller chicken ou yer pork, que é algo moi típico aquí en Xamaica. Bueno, pois xa chegamos ao sitio onde vos comentaba que íbamos cear algo.
É un sitio moi típico aquí en Xamaica, chamase Scottish, onde podemos comer moito polo e tamén porco. Vamos? Veña. Hi. Just half chicken? Half chicken, Yes. And half pound of pork? and $70. Thank you. Aquí vedes a maneira que fan a carne, o porco e logo o polo. Se vos fixades son brasas, pero lle poñen uns paus, non? Entón vais facendo lentamente. E aquí tedes a parte de que están facendo o polo, que tamén ten unha pinta bárbara. Creo que ten unha plancha de aluminio. Unha plancha de aluminio. Debe ser para manter aí o fume que quede moi... Dende fora parece que está ardendo a cociña, Dende fora parece, pero xa vedes que está todo tranquilo. Está todo Teñen controlado. todo controlado. No problem. No, aquí sempre. Ainda que estuvera ardendo sería non problema. Isto que se pide para levar? Isto pídese para levar, xa non lo están preparando. Thank you. Thank you. Bueno, entonces... Pois xa estamos. Pois mira, xa pedimos aquí un poquinho de polo, se lle queredes botar unha olladiña. E isto que é a salsa A jerk? salsa jerk. Poñe un poquinho aí no dedo e xa podela probar, non hai... Mima. Sudas. Pica ou non? Isto pica moitísimo. É terrible. Terrible. Pero o que lles gusta é un tamén se vai facendo estos sabores. Eu cheguei de Galicia, non me gustaba para nada o picante. Agora o tabasco me parece... Sí, o ketchup. O tabasco comparado con esto é auga. Nada, auga. Guau. Josiño, aquí nos despedimos. Pois gracias por estar. Gustaríame saludar moito, pois darlle un abrazo enorme a todo o Valdoviño, sobre todo a miña nai, que se estou aquí é por ela e non por ninguén máis. Moi ben, pois veña. Ata sempre, disfruta da comida. Moitas gracias. Xa me Veña. salía en inglés. Chao. A personalidade máis importante de Xamaica foi históricamente o artista Bob Marley, pero na actualidade estálle gañando terreo o atleta Usain Bolt. Imos coñecer un pouco máis destes dous mitos da man do padronés Manuel Pazos. Bos días, Manuel. Bos días, rapaces. Benvidos a Xamaica. Son de Padrón, levo 9 meses en Jamaica e estou traballando no departamento comercial dunha cadena hoteleira española. Eu estaba traballando con eles en España e eles teñen un hotel aquí nesta illa e ofrecerme a posibilidade e aquí estamos en Jamaica traballando e disfrutando da vida un pouco diferente do que é a vida en Galicia. Estamos en Bronxtown. Vou te mostrar o que é un pouco o interior de Xamaica. Aquí temos un típico pueblo que non é o típico pueblo turístico, ca súa actividade normal, como se fora un mercado galego. Curioso este edificio do mercado, Ten un pouco como forma de igrexa, co seu reloxo. Estamos enfrente tamén unha igrexa baptista. Son religiosos os jamaiquinos? Moi religiosos. Solen ir como 2 veces a semana e despois tamén fan moitas convencións de durante 3 días nun campo de fútbol, 10.000, 15.000 personas, nun campo de fútbol todo o día. Sabedes, esta illa primeiro chegaron os españois, despois chegaron os ingleses, tamén a xente procede de África, hai unha mixtura bastante interesante. Estes son os típicos carritos que usan para transportar as mercancías, bastante artesanais e bastante curiosos. O primeiro objetivo é transportar comida ou cousas, e outro objetivo é para aprender a conducir, porque aquí en Xamaica hai moi poucas autoescuelas, pero o que pasa é que a xente nas usa. Entonces, como son moi caras, pois a xente que fai con estes carritos aprenden a conducir. Parecido con un coche non teñen moito, pero para eles sírvelle. Toño, como podes ver aquí, hai cousas parecidas a Galicia, pero tamén outro tipo de frutas. Eso é jam. O jam que é a yuca. Sí, córtano e usan varios pratos típicos, usan bastante a menudo. Toño, como podes ver, tampouco é moi diferente do que é un mercado en España. Jamaica ten sol, ten chuvia, e iso fai que teña moito vegetal e moita abundancia. E a xente o que fai é comprar produto fresco e a diario. What's the name of that? Aki. That's Aki. Chámase Aki. É o alimento nacional de Xamaica. Aquí é saltfish. Pois nace dun árbol, pero para comelo tes que cocelo. En canto coces, podes acompañalo con moitas cousas. Isto é a fruta que se quita do árbol, límpialo e obtemos isto.
time that we are near. Just like this, we want to be close to him. Un coquinho fresco no momento. Aquí no mercado tamén atopamos que a xente cociña aquí dentro. Os produtos que hai aquí cociñan e venden cociñado. Temos cabra, temos tamén polo e tamén temos porco. Cociña feita no momento e con produtos mercados no momento. Imos ir a Nine Mile, onde o famoso cantante de reggae xamaiquino Bob Marley criouse ca súa familia. Imos ir ao seu mausoleo e ver onde el viviu. Get up, stand up for your right. Get up, stand up, don't give up the fight. Get up, stand up for your right. Get up, stand up. Pois estamos en Nine Miles, de onde é originario Bob Marley. Esta é unha escola que fundou a Fundación de Bob Marley co nome da nai de Bob Marley. Foi fundada en 1999, está pintado todo por fora e podemos ver os paisaxes que representan un pouco o que é Jamaica e o que é Bob Marley, que é a figura e o ídolo, para eles moitas veces consideran un deus. Todo o mundo asocia Bob Marley cun Rastafari, co movimento Rastafari. O movimento Rastafari ten unha bandeira que leva os mesmos colores que a bandeira de Etiopía, porque os primeiros xamaicanos que chegaron a esta illa procedían de África, de Etiopía concretamente a maioría. Bueno, vamos tamén amosar unha cousa curiosa, é que nós en España pois temos os cementeiros que para enterrar todos xuntos os nosos mortos, pero aquí en Jamaica é típico enterrar os seres queridos preto das súas casas, como para telos máis preto. Como podes ver aquí, están pegados ao lado das súas casas. E despois tamén que solen pintalas con colores chamativos. A verdade que non está mal, porque siguen estando todos xuntos. Sí, non se separan deles. One love, one heart, let's get together and feel alright. Hear the children crying, one love. Hear the children crying, one heart. Saying give thanks and praise to the Lord, and I will feel alright. Saying let's get together and feel alright. Pois, galegos, estamos aquí en frente a Casa Mausoleo de Bob Marley e temos un mural como homenaxe ao que foi o emperador de Etiopía Haile Selassie, que foi o fundador do movimento Rastafari. Aínda que a xente non o crea, os Rastafaris fuman marihuana como para poder chegar a un punto de meditación, non como disfrute personal. Algúns son vegetarianos e outros só comen certo tipo de animais, promoven a paz. Hai distintos tipos, pero os máis extremos son vegetarianos e non beben ningún tipo de alcohol. Pois xa estamos aquí na causa mausoleo de Bob Marley. O noso guía é o máis famoso de todos os guías que ten o mausoleo, Capitán Crazy. She's need to rest beside Bob, so we go up, we see both ways, alright? Aquí temos distintos discos cos premios que el gañou, os discos de ouro, discos de platino. Non sei se sabedes que Bob Marley ten o disco de reggae máis vendido da historia e foi o seu álbum póstumo, chamado Legend, e vendeu 20 millóns de copias. Ahora topámonos na habitación de Bob Marley. Era un gran aficionado a ver e a xogar o fútbol. Unha cousa moi importante para os Rastafaris é a pedra de meditación. Como antes falábamos de que os Rastafaris, o seu propósito na vida é meditar, pois esta é a pedra onde Bob Marley meditaba.
os jamaicanos e os rastafaris consideran Etiopía como a súa patria. E moitos deles gustaríalle volver ou queren volver porque como que son as súas verdadeiras raíces. Onde nos trouxeches, Manuel? Pois mira, estamos aquí nun sitio moi especial que é donde é Usain Bolt. Estamos na casa familiar. O campeón olímpico de 100 metros, 200 metros e 4 por 100 metros, co récord que ten récord mundial das 3 disciplinas. Tentamos falar ca súa familia, pero dixeron que non poden falar se non é por medio dos representantes de Usain. E acabamos de atopar a un veciño de Usain Bolt. Keep father, mother, rule. Let's get right here. Yeah? Yeah. When I hear the tiding of him, I feel good. And what I say, the power is here, man. The power is yeah, inside. man, live. Estános dicindo que coñece a Usain Bolt desde que era un rapaz pequeno, desde os días da escola. Tamén estános dicindo que ten un don de Deus, que lle fai correr moi rápido e que todos os veciños están moi contentos cando corre e gaña por Jamaica, porque saben que é un bo rapaz, que entrena moito e están moi orgullosos del. Síntense moi ben con que Usain siga sendo a persona que era antes, que non haxa cambiado agora ca fama e con este tipo de cousas. Thank you very much. Thank you. It's a No pleasure. problem. No problem. No problem. Respect. Thank you. Thank you. Chegamos ao final do día e ao final do día chegamos a casa, os bloques de apartamentos onde vivimos os traballadores do hotel onde eu traballo. Chega o momento de despedirse. Sí, chega o momento de despedirse, moitas gracias pola visita, foi un placer poder usarmos o que é este país. Bueno, quería saudar meus pais e a miña irmán, e a miña familia, e despois tamén a meus amigos, un especial saludo para os de Padrón. Pois veña. Graciñas. Veña, ata sempre. Hasta logo. Chao. Diego entrou en Xamaica con bo pé, xa que coñeceu a súa moza o primeiro día nada máis chegar. Con eles visitaremos dúas das atraccións turísticas máis coñecidas de Xamaica. Bos días, Diego. Bos días, galegos, como estamos? Moi ben. Benvidos a Xamaica. Se vos parece, vos presentar a miña moza. Sí, claro. Esta é a miña moza, Charlene. Hello, Charlene. Hi. Nice to meet you. Nice to meet you. E que é xamaicana? Ajá, xamaicana. Bueno, entón, que nos ides ensinar? Imos ir ás Down River Falls, son unhas cataratas moi bonitas, máis turísticas da isla. Unhas vistas moi bonitas, cun teleférico, podemos ver a vista de 8 ríos desde ali. Hey, guys, listen, Jamaican fruit, you know? Ooh, that's nice. It's only $1, man. $1? Yeah, only $1. Yeah, Jamaican fruit, good fruit. You know, you just crack it, eat, and it's inside, you suck on it. Okay, you could have it. Yeah, you could try one too, man. Come on, É man. unha fruta Try daqui, one, man. autóctona. Charlene, this is typical from Jamaica? There's a tree up there. The one in the middle, right there you're looking at. This is my friend over here, O'Neill, man. He's the guy with the shop up there. Yeah, man, selling Yeah. Bob Marley Rasta. Ah, with the... Yeah. Podías probar esa gorra, eh? Eat free? 2000. Wacha. One love. Well, Jamaica, Irie, every time. Diego, como vos coñecestes? Hai un ano e medio
Vinen para facer unhas prácticas, eu estudiei en hostelería en Santiago, e pois vinen a facer unhas prácticas aquí en un hotel, e esa mesma noite coñecina. Diego, ti villeches antes a ver isto? Non, é a primeira vez que veño aquí, a verdade. A vista é fermosa. Diego, como foi este ano en Xamaica? Pois a verdade é que non foi mal. A miña nai díxome non te enamores dunha autóctona que logo vas a querer quedar ali. Aí, aquí estou. E o primeiro día ataca. E o primeiro día... Charlene, his mother cannot see him. Oh, yeah. Then I do feel it. But he'll see her very soon. Yeah. So... Sí, os botas de menos. Un poquinho. Que din da morriña é certo. Cando te vas de Galicia, a familia, os amigos... Sí, estás no Caribe, pero estou traballando. Mira o blanco que estou. É verdade. Moreno non estou. Good? Good, very good. 2, 3, and go. Okay, ¿qué tal la experiencia? Moi boa, a vista moi bonita. You suffer because of the high? No, I was a little. Then I got it was okay. It was okay. Yeah. Bueno, agora o que quería era introducirvos un pouco no mundo do bobsled. Bueno, este é o uniforme que levaba o equipo xamaicano nas Olimpiadas, nas últimas. É un deporte de inverno que a xente vai nun carriño como ese que podes ver aí, e como en Xamaica, un sitio caluroso, poden practicar un deporte de inverno. No ano 2000 gañaron o campeonato mundial, gañaron o oro. Sí? É curioso, porque aquí non hai neve nin que vayas a buscar a montaña máis alta de todo Xamaica, pero... vamos a lanzarnos aquí un poquillo, espero que estés tranquilo. Sí, outro tranquilísimo. I met the boy the other day. He got power in his underpants. Oh, mama! Yeah, oh, mama! Oh, my God! I got a brick in my back. I lick him hard up on his head. Oh, mama! Hey, mama! Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Oh, mama! Oh, mama! Oh my God. I didn't trouble that boy. That's why I lick him. You find it funny, no? Ay, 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 Look at me. ay, ay, ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Oh, mama! Que, como foi a cousa? Vai rápido o trasto, eh? Sí? Oh. Preparados para facer nas Olimpiadas? Bueno, habrá que practicar durante 4 anos, non? Pero... Ooh, yeah. All right, we're jamming. I wanna jam it with you. Bueno, aquí puedes ver a Down River Falls, atracción máis visitada de toda Xamaica. Estás preparado? Está un poquinho frío a auga. Ali abaixo hai unha praia e ali comeza o recorrido. Tens que subir todo, ata ali arriba. É un pouco esparadizo tamén, eh? Está fría a auga. Yeah.
último tramo é un pouco paradizo, Bueno, e agora? E agora vamos a veros a nosa casa. A verdade é que levamos un mes e algo sen pisala, porque os dous traballamos no hotel e temos aloxamento no hotel. Ah, que chula. Como na vosa casa. Este é o noso pequeno nido de amor. O fin de semana, cando podemos, vimos pa aquí. Bueno, e agora imos ensinaros o noso pequeno xardín tropical, cos nosos cocos, os nosos mangos tamén. En que traballas exactamente? Pois exactamente estou facendo un plan de desarrollo directivo. Consiste en pasar por todos os departamentos do hotel durante 2 anos. Ainda sou un pouco mozo, pero a miña ambición sería chegar a ser director do hotel. Bueno, rapaces, moitas gracias por este día tan divertido. Bueno, se pasastes ben, ese foi o plan, non? Sí, dende logo que sí. Vos deixamos na vosa casiña, no voso nido de amor. Moitas grazas. E a ver se levas pronto por Galicia. Eso espero. Bueno, pois veña, ata sempre. Ata sempre. Veña. Moitas grazas. Chao. Na zona de Negril atopamos un bar con terraza que está considerado como un dos mellores do mundo. Con Víctor e a súa moza imos visitalo e descubrir por que gusta tanto. Bos días, Víctor. Bos días, que tal estades? Moi ben. Eu levo un pouco máis dun ano aquí, estou traballando nun hotel de propiedade española. Agora estamos en Luci. É o máis cercano que temos ao hotel onde eu traballo. É unha poboación bastante pequena e ten os servicios mínimos, digamos. A gasolineira, a farmacia e algunhas tendas pequenas. É un lugar tranquilo. Pois hoxe podemos ir a Negril e podemos coñecer tamén o Rix Café. Que é Negril? Negril é unha das capitais turísticas da illa. Xunto con Montego Bay e con Ocho Ríos, son as 3 capitais turísticas da illa. Vale, que é o que máis te chama a atención de Xamaica? Quizáis a vegetación. Logo a cultura é moi diferente. A cultura dos xamaicanos é unha... O que penso que é unha mistura entre a cultura británica e a cultura americana. Eles son máis, como din eles, polite, máis educados. Nós somos máis directos. Bueno, estudiei nunha escola de dirección de hotéis. Foi unha novidade porque pois non había nada semellante en España. Estás copando o mercado mundial? Sí, hoxe por hoxe podes ver galegos dirixindo hotéis alrededor de todo o mundo. Que escola era esa? É o Centro Superior de Hostelería de Galicia. Estamos na época de choivas. É moi normal que a hora da comida, estas horas, mediodía, comece a chover. Normalmente para de chover polas tardes. Pero sí, aquí a paisaxe é verde por algo, como en Galicia. Xa estamos en Negril, estamos justamente nunha das praias máis famosas desta zoa que se chama Seven Miles. E aquí está a miña moza, Laura. ¿Qué tal? Benvidos a Jamaica. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? ¿Qué tal? ¿Eres galega? No, yo soy de Segovia. Ah, bueno, como dices, benvidos. Bueno, ya con este chico al lado, pues ya se me van pegando palabritas, pero bueno, todavía me queda un poquito. Mira, ¿y qué hay que pagar? Sí, pagas un fee, como un pase de entrada, que suelen ser más o menos $4, 4 o 5, en la mayoría de las playas. A praia en si non é privada, o que é privado é o acceso á praia. Aunque consumas, tienes que pagar. Sí, esta é a praia que lle chaman Seven Miles, aínda que non ten as 7 millas que din, parece ser que ten algo máis de 4, son uns 6 kilómetros e medio, máis ou menos. Sí, es una de las más visitadas, yo creo, que de Jamaica. Aquí solemos venir muy a menudo, porque el día libre, lo más propio en Jamaica, bueno, en casi todos los sitios del Caribe, es venir a la playa. Entonces lo que hacemos es venir tempranito, comemos porque tienen un restaurante, además se come muy bien, comida jamaicana, y aquí tienes para hacer todo tipo de actividades. Te alquilan motos, tienes pedaletas. No nos contaste en qué trabajas tú. Yo trabajo en hotelería también, trabajo en un hotel, sí, y me dedico a alojamiento, todo tema de habitaciones y... Ah, bueno, ¿y os conocisteis en el hotel? No, nos conocimos coñecímonos en España, en Segovia, traballando tamén nun hotel. Viñeches xuntos para aquí. Estivemos en México antes
e xa mandaronme a mí para aquí, e uns meses despois xa chegou ela. Esa zona parece que é a máis concurrida, non? De xente local. Sí, yo creo que es una de las más transitadas por ellos, les gusta mucho. La gente incluso se trae su comida, sobre todo la gente jamaicana. Viene con toda la familia, se trae sus ollas, sus neveras. La mayoría son locales. Máis que europeos, sobre todo hai americanos e canadienses. Esta é unha zona un pouco diferente, porque temos máis hotéis pequenos, xa non é o estilo de hotel resort con todo incluído, como temos na parte de máis hacia Montego Bay. Sí. Aquí máis hotel pequeno e un pouco máis os máis bohemios veñen a esta parte da illa. Que cousas boas teñen os xamaiquinos? Para mí, la personalidad de ellos. Los ves trabajar en el hotel donde trabajamos, constantemente bailando, cantando. En el puesto que estén, sí. Les ves, por ejemplo, a un camarero que está preparando algo y está cantando, o igualmente la que limpia. O sea, tienen como una alegría especial. É unha cultura diferente. Sí, tamén muy... ten un pouco de africano, porque eles, pues, evidentemente, a súa ascendencia é africana. La convivencia con ellos es muy buena. Aprendes mucho, te ríes mucho, también te enojas mucho, pero en general se está bien, estamos contentos, yo estoy muy contenta. ¡Bienvenidos a Jamaica! Bueno, que ides facer agora? Podemos disfrutar dun masaxe aquí na praia, que é unha das mellores cousas que podemos facer hoxe en día. Lavar un poquito y quitar las arenas. Thank you. Por un día sodes vos os clientes, eh? Sí, é o único día que temos para disfrutar de este tipo de cousas. El paraíso. Recomendamos a la gente que venga aquí, a Jamaica. Después del masaje que nos hemos dado, venimos al Riz, que es yo creo que es uno de los sitios más conocidos de Jamaica. É moi popular aquí, neste millo. ¿Quién es? Un amigo de Usain, dice. Sí. Aquí todo el mundo es amigo de Usain, o prima. Laura. I'm Luta. Nice to meet you, Luta. Respect. Yeah, man, he's sick for the world. Okay. Thank you. Thank you. Thanks. Ok, xa estamos no Riz Café. Como vedes, música en directo, moita xente. Aquí tíranse dende os acantilados directamente ao mar. É un espectáculo, non? Está sempre ata arriba. Exacto, desde aquí puede saltar cualquiera. Normalmente suelen saltar más ellos, los jamaicanos, pero casi todo el mundo que se atreve, de hecho yo alguna vez lo he hecho. Bajas por aquí y puedes saltar a diferentes alturas y lo que es una pasada es cuando los ves a ellos saltar. Muchas veces niños de 8 o 10 años se tiran para que luego les lances $1 o 2, pero unas locuras. Y arriba también saltan. Sí, y desde las ramas de los árboles. Hay muchas veces que se trepan, pero niños, ¿eh? O sea, es increíble. Cuando nos acabamos de encontrar, justo han venido a vernos, es un grupo de gente de España y precisamente de Galicia. Así que nos vamos a quedar aquí tomando algo. Con eles ata a próxima. Vanessa naceu en Vigo e despois de andar moito polo mundo acabou en Xamaica, onde xa leva 5 anos e traballa como guía turístico. Gústalle moito o carácter dos xamaicanos, tanto que xa botou mozo aquí. Hola, Vanessa. Hola, galegos, benvidos a Xamaica. Bueno, yo soy natural de Galicia, mi familia es natural de Vigo, mi familia por parte de mi madre es de Vigo, por
parte de mi padre es de la zona de Lugo, pero yo me he criado en Asturias. Entonces, perdonarme si no hablo en gallego. En mi familia sí, en mi casa se habla gallego, pero yo no. Perdonarme, ¿vale? Pero tú entiendes el galego, ¿no? Sí, no hay problema, sí. Perfectamente. Y este autobús es el autobús donde, bueno, el conductor es mi marido, que lo vais a conocer ahora, Wayne. Hola, baby. Él es Wayne, mi pareja. Hola, Galicia. ¿Cómo llegaste aquí y cómo vos conociste? Bueno, pues yo llegué a Jamaica en noviembre del 2008. Vine a trabajar con una empresa española que llevaba el tema de las auditorías de calidad en las cadenas españolas, de los hoteles españoles. Y bueno, mi compañera y yo, ¿no? Teníamos que viajar por diferentes zonas de Jamaica y necesitábamos un conductor. Entonces, bueno, pues Wayne, nos conocimos en una playa, una noche, en una fiesta, y de ahí luego pasó a ser mi conductor, y de ahí ya pasó a ser algo más, y así estamos aquí liados, de esta manera. Ya me he liado y ya no hay manera de salir de Jamaica. ¿Y qué nos vas a enseñar? Bueno, pues en principio quería llevaros a la casa Rose Hall, que es la casa encantada de Jamaica, ¿no? Porque sucedió algo ahí un poco tenebroso. La mujer de la casa mató a los 3 maridos. Pues aquí estamos en la casa Rose Hall, es una construcción de finales del 18 y en su día pues era una plantación azucarera. El dueño de la casa se llamaba John Palmer y se casó con una chica que se llamaba Anna Palmer, que era irlandesa, y al poco tiempo de casarse pues ella asesinó a este hombre. Pues ahora mirar, estamos en la zona que en su día eran los almacenes, ¿no? Las despensas donde guardaban la comida, y que ahora pues es como un bar, ¿no? Que se llama Annie's Pub. Y en esta otra zona es como, bueno, el recibidor, el lobby de la casa, y en su día lo que había aquí eran como unas celdas para castigar a los esclavos. Y esto era lo que utilizaban para castigar a los esclavos. ¿Son cepos? Sí. Se ponían alrededor de la plantación y cada vez que escapaban, pues se ponían los cepos para pillar a los esclavos. Bueno, pues aquí entonces estamos entrando en lo que era la ballroom, que era la sala de baile donde se celebraban pues los acontecimientos más importantes de la época. Como veis, es una casa colonial. El comedor, este ruido, pues bueno, porque todo el suelo es de madera, ¿no? Y entonces cada vez que las pisadas se oyen. Siniestro, ¿no? Pero todavía resulta más siniestra la casa, ¿verdad? Entre la historia y el suelo de madera. Aquí estamos en el cuarto del primer marido que Annie Palmer asesinó, pues lo envenenó. Entonces, lo que ella hacía era llamar a sus esclavos de confianza, y cogieron el cuerpo del marido y se lo llevaron a la orilla de la playa y allí lo enterraron. Este primer marido no tenía hijos y entonces ella quedó heredera de la casa. Vale, y aquí entramos entonces en la habitación de Annie Palmer. En la época, a finales del 18, pues el hombre y la mujer no dormían en la misma habitación, ¿no? El matrimonio tenía cada uno su propia habitación. Pues el segundo marido también era una persona acaudalada de la época, y ella también, bueno, lo asesinó al segundo marido. En este caso lo acuchilló y luego, para asegurarse de que estaba muerto, pues le echó aceite hirviendo en las orejas. Porque, bueno, debe ser que lo de acuchillarle no era suficiente. Y aquí entramos ya en el tercer cuarto, que era el del último marido, del tercer marido, y en este caso lo estranguló. Su amante, que era uno de los esclavos de la plantación, ayudó a Annie Palmer a asesinarlo. Al poco, pues apareció ella asesinada, y dicen que si fue este amante que le ayudó a matar al tercer marido, ¿quién la asesinó a ella? Seguramente tendría miedo de que le pasara a él algo. Y se adelantó, ¿no?, a lo que podría pasar. La gente hace fotos a los espejos, a los cuadros en las habitaciones donde Annie Palmer mató a los maridos. La gente luego envía estas fotos y se ven así pues como sombras. Mirad esta foto de aquí, por ejemplo. ¿Veis? Puede ser eso, que el espíritu de Anna Palmer o el espíritu de sus maridos, que también estarán buscándola, vamos. O el fume de un cigarro. También puede ser, también. Hemos llegado a Falmouth, que es la capital de la región de Trelawney, y es una de las ciudades portuarias de Jamaica. En el siglo XIX, el puerto de Falmouth era uno de los más importantes del país. Desde aquí se cargaba azúcar y melaza que se exportaba desde Falmouth. Y ahora es donde llegan los mayores cruceros del Caribe. Bueno, pues aquí delante tenemos el barco crucero más grande del mundo, que pertenece a la compañía americana Royal Caribbean, y que atraca aquí todos los miércoles.
Veis de este lado de adelante incluso que tiene como una especie de rocódromo y demás. Bueno, es un barco inmenso. Pues nada, seguimos aquí en Falmouth y ahora vamos a ver lo que es un mercado local donde normalmente compran los jamaicanos. Es un mercado pues de frutas y después también es un sitio donde se puede comprar ropa, calzado. La clase media-baja compramos aquí. Wayne, tengo un pelo que... 14 años, ¿eh? Con este pelo. Un pelazo. Sí, pero esto está cuidado, ¿eh? Se lava, se echa suavizante, que hay mucha gente que piensa que los rastafaris no se lavan, y eso es mentira. ¿Sí? Esto usa los mismos productos que uso yo. Y cuando le va creciendo, pues se tiene que ir rastando desde arriba. Se va cerrando otra vez desde arriba. O sea, que lleva trabajo, ¿no? Sí, de una peluquera para hacerle esto. Wow, espectacular. ¿Qué es exactamente un rastafari? Bueno, el rastafarismo está considerado una religión, pero yo que vivo aquí creo que es más una manera de vivir, una filosofía de vida, ¿no? El principio del rastafarismo es peace and love, ¿no? Todos somos iguales, no hay ninguna raza superior. One love, one heart. Ese es el principio del rastafarismo. Bambinos to Jamaica! Woo! But my hand was made strong by the hand of the Almighty. We forward in this generation triumphantly. Won't you help to sing these songs of freedom? ¿Veis estos carritos que están pasando por aquí? Bueno, en realidad se utilizan para llevar la mercancía del mercado, como veis, pero hace años, cuando el equipo de bobsleigh de Jamaica se presentó a las Olimpiadas de Calgary, eran con estos carritos con los que entrenaban en la montaña, aquí en Jamaica. Aparte, pues mira, tengo una estrella en casa. Estuvo actuando en Alemania y hasta hace poco también actuaba en hoteles, en algunos shows, en algunos clubs de Ocho Ríos. Y ahora pues ha editado 3 canciones que están sonando en la radio. Esta es una, por ejemplo, de ellas. Bueno, pues ahora mismo estamos en la Laguna Luminosa. Es un sitio muy especial, ya lo veréis. Tenemos que ir con una barquita y vamos a ir a oscuras para que veáis, porque el agua se va a empezar como a iluminar. Y este fenómeno solo ocurre en 3 lugares más del mundo: en Barbados, en Puerto Rico y en Indonesia. Aquí veis que se está bañando la gente, se están tirando desde la barca y al mover el agua, ¿no? Pues se ve todo como se ilumina. Está azul, no sé, es algo impresionante, parece que como si tuviese luz el agua, ¿verdad? I couldn't be the same without you, darling. Your love is life-saving. You always catch me when I fall. Bueno, muy espectacular este final, ¿eh? Cago en luminosa. Sí, la verdad es que sí, no podía ser mejor. Pero bueno, tenemos que marchar. Bueno, pues nos veremos pronto en Galicia, en Navidades. Quiero mandar un saludo a toda mi familia en Galicia. Un saludo especial para meus pais e meus avós en Lanzos. Estupendo. Pues veña, pues hasta siempre, muchísimas gracias. Un beso. Adeus, Galicia. Why you say chao, chao? You say adeus, Galicia. Galegas do mundo! What's your name? Your name? Marty. Marty. Mireia. Hola. Galegos no mundo. Benvidos de Jamaica. Benvido a Jamaica! Yeah, man.